Unha colisión dunha lancha cunha batea no Chazo en Boiro deixou a 4 persoas feridas, foron rescatadas polo Pesca 1 e trasladadas ao hospital. Sobre as 6:30 da tarde de onte, o 112 recibiu unha alerta por un choque dunha embarcación cunha batea na que había varios feridos, o que obrigou a mobilizar rapidamente un amplo dispositivo de emerxencias. Efectivos de salvamento, gardacostas, garda civil e emerxencias de Boiro desplazáronse ao lugar dos feitos, unha zona da costa boirense próximo ao Chazo, en Cabo da Cruz, por terra, mar e aire. Segundo apuntan fontes do 112, foi unha lancha de recreo na que viaxaban 4 persoas a que chocou cunha batea, o que provocou que os tripulantes resultaran feridos de diversa consideración. O Servizo de Salvamento Marítimo mobilizou o helicóptero Pesca 1, que rescatou as 4 persoas e as trasladou ata o hospital. No operativo tamén participaron a Salvamás Argadelos, a embarcación Corvo Mariño da Garda Civil e o Grupo de Emerxencias boirense dende terra.